Na semana pasada facían balance dende o Goberno da Deputación dos 2 anos de mandato e agora damos a volta a moeda e fan ese balance dende as filas do Partido Popular, nun acto con moitos convidados, entre os que non faltaron os alcaldes e voceiros do PP da provincia e numerosos membros do tecido asociativo. Un acto numeroso que tivo lugar nos xardíns de Vicenti de Pontevedra e onde o PP quixo amosar o seu sentir tras 2 anos de goberno do PSOE e o BNG na Deputación. Eu creo que 5 palabras para min definen o que foron estes 2 anos de goberno da presidenta actual. Eu creo que a palabrería foi un deles, a mentira, a desinformación, desde logo o descoñecemento, a desinformación, o non ter proxecto e desde logo pois tamén a paralización desta provincia que leva 2 anos paralizada. Neste acto deronlle voz a asociacións de diferentes ámbitos como, por exemplo, a plataforma O Rural Existe. É vergonzante o que está pasando neste momento. Solo están para cobrar e para cobrar. Creo que ellos xa basta desta historia. O rural existe e quen dice o rural calquer sitio. Non temos dereito solo a pagar, temos dereito tamén a nosas exigencias. Tamén falaron da deixadez que a Deputación ten no ámbito cultural e deronlle a palabra ao antigo presidente da Escola de Gaitas da Deputación, un centro que o actual goberno decidiu, por diversos motivos, eliminar. É unha escola única porque facilitábamos a toda a provincia, nenos e maiores, poder aprender a música tradicional e facilitábamos incluso os instrumentos. O peor de todo isto é que as formas coa que se cargaron a escola pois foron desde o primeiro día que entraron como goberno, entregamos unha solicitude para recibirlo, para pedirlle un pouco como querían, se había para saber a súa opinión sobre a escola de gaitas, hasta o día 28 de agosto, venres, 3 días antes de acabar o contrato ca Escola de Gaitas, non nos recibiron en unha reunión de 5 minutos e por silencio administrativo se cargaron unha escola de 700 persoas. Queixa tamén dende o colectivo de persoas con diversidade funcional. Iso sí, nesta ocasión, fixo unha nai no seu nome, xa que a asociación que representa non quixo estar presente como tal neste acto. Quiere lo mismo que llevamos pidiendo desde siempre. Antes, y estaba Chema, siempre teníamos la mano abierta y ahora no tenemos ni mano. Entonces, bueno, que lo sepáis, que estoy como madre, no puedo estar como nada más porque lo demás tiene represalias y es muy triste. Un acto organizado convocado polo PP provincial onde puidemos escoitar numerosas e diversas críticas ao actual goberno da Deputación. Sí, desde Caldas ven un representante